Moi bons días, benvidos ao novo foro de Correo Gallego, no que hoxe imos falar de emprego. Estímase que en Galicia hai uns, en cifras redondas, uns 15.000 postos vacantes, postos de traballo sen cubrir, e unhas preto de 120.000 persoas que están apuntadas nos servizos públicos de emprego da comunidade autónoma. A razón dese desaxuste do que tanto falamos entre vacantes e desempregados son moitas e son variadas, pero parece evidente que unha das solucións pasa por mellorar a formación das persoas que están buscando un emprego. Hoxe vamos falar de todo isto ca a directora xeral de Formación e Cualificación pro Emprego da Consellería de Emprego, con Celti Alado. Moi bons días. Bons días, que tal? Grazas por acompañarnos. Está tamén conosco o xerente do clúster da Función Logística de Galicia, Iago Domínguez. Moi boas. Moi bon día. Grazas por acompañarnos. E o xerente da empresa Sueiro Trans, unha PM de transporte situada en Boiro, José Luis Sueiro, moi bons días. Hola, bons días. Grazas tamén por acompañarnos nesta conversa falando de emprego, cuestións que preocupan nas familias, nos centros de traballo, nas administracións. Empecemos polo primeiro, non? Dicía que a formación parece que sí ou sí é unha das vías indispensables por onde debe pasar esa inserción laboral que buscamos para as persoas que non teñen emprego, é clave, non? Dicímolo sempre, pero é así, non, directora xeral? Efectivamente, bueno, estamos nun momento, non, no que o mercado laboral está sometido a varias transicións, non? Está un mundo en constante cambio, esas transicións verdes, esas transicións digital, tamén ese impacto demográfico que estamos a vivir en toda a Europa e que quizáis afecta con máis intensidade a nosa rexión, pois oblíganos a buscar distintas vías, non? De, a través das cales poder incrementar a empregabilidade das nosas persoas traballadoras, incrementar esa poboación activa para dar cobertura, como ben acabas de dicir, a esas vacantes que teñen as nosas empresas. É unha desas políticas activas que axuda de maneira sustancial a incrementar as opcións de traballar das persoas traballadoras, pero tamén aquelas que actualmente se atopan nunha situación de ocupadas para previr esa desocupación, consiste na formación. Temos que ser capaces de traballar con medidas que nos axuden a flexibilizar esa formación, con medidas que nos axuden a acertar nesos contidos formativos, e aí é moi importante e básico traballar nun pacto co sector privado pola capacitación para o emprego. Bueno, é unha das preocupacións tamén do clúster, non? Mellorar as comunicacións, obter máis beneficios dos seus asociados, evidentemente, pero tamén buscar empregados, non? E aí tamén vostedes se decatan de que é fundamental apostar pola formación. Sí, totalmente. É unha reflexión que levamos tempo facendo. O clúster é un clúster noviño comparado con outros que en Galicia. Temos 4 anos e pouco. Pero é un sector estratégico. Pero efectivamente, un sector que nacemos en plena pandemia, confinados na nosa casa, foi como empezamos a traballar. E parece que desde ese momento tamén coincidiu como que se recoñece máis o papel da logística no desarrollo industrial. Entón, sí que desde ese momento, xa antes xa viña crecendo moito, desde ese momento ademais recoñecido por todos ese crecemento e esa importancia, e como todos os sectores estamos sufrindo esas dificultades para o acceso a determinados perfiles profesionais, porque hai moi pouquiñas formacións especializadas en logística e transporte, entonces tamén necesitamos coller xente de formacións máis xeralistas e adaptala ao noso sector ou aos nosos traballos no eido logístico, que hai traballos logísticos tanto en empresas de transporte logística como no, en casi todas as empresas teñen unha referencia logística, e todos eles necesitan irse nutrindo e son puestos moi difíciles de cubrir a día de hoxe, certamente. Pois podemos preguntar a José Luis, que precisamente representa a unha PM dese sector logístico tan importante e tan estratégico en Galicia, e que non sei se efectivamente detecta ou sofre as dificultades de cubrir determinados postos de traballo. Sí, por suposto que o sufrimos e o detectamos. Ao que dixo Iago, eu añadiría ou engadiría que non é só que haxa pouco persoal, sino que a plantilla, a idade media da plantilla está moi envellecida. É dicir, o problema vais a vir de aquí a 10 anos, que vais a sumar esta falta que temos agora con unha futura falta que é inminente e que temos que intentar atraer persoal ao sector que se forme que mellor maneira que esta, non? Xa o detectan vostedes agora e prevén que a cousa se complique.
Sí, eu... Con o seu propio cadro de persoal. Insisto que o que nos está preocupando agora é o principio da subida deste problema. É decir, estamos vendo a punta do iceberg. Ahora mesmo, sí. Pois, falando de formación, hai unha figura agora mesmo moi de moda, vímolo dicir así, unha figura pola que está apostando Galicia, na que a comunidade autónoma é pioneira, non? Chámase a microformación. Eu queria preguntarlle, directora xeral, que é isto da microformación, da que cada vez se fala máis, velemos máis nos xornais, vemos máis empresas apostando por esa microformación. Que é iso? Pois a verdade é que é unha formación de curta duración, unha experiencia de aprendizaxe de curta duración na que apostamos porque o contido formativo sexa elaborado polo propio tecido produtivo, non? Que sexa as propias empresas as que determinen esas necesidades, non? Este tipo de oferta de microformación pois é unha oferta complementaria a que pode ofrecer o sistema de formación de carácter formal, non? Entonces, creemos que se axusta moi ben ás necesidades que ten actualmente a nosa o mercado laboral, o noso mercado laboral, porque necesita de persoas capaces de adaptarse dun xeito moi áxil a eses cambios que se están a producir. E isto pois non é factible se apostamos por formacións de 1000 ou máis de 1000 horas, porque non dan resposta inmediata a esas necesidades que agora mesmo poden ter as nosas empresas para cubrir eses perfis novos que están a xurdir, non? Entonces, esa é unha experiencia que iniciamos eso dun xeito pioneiro nesta comunidade autónoma, apostando por convenios con distintos sectores, non? En concreto cos clúster, con aqueles que teñen máis impacto no noso tecido productivo, e os invitamos a participar de xeito activo, que iso é unha das novidades, a deseñar eses contidos formativos e a ser capaces de captar tamén esos participantes para nestas accións formativas. E a verdade é que o éxito está a ser rotundo, o que nos obliga a seguir explorando esta vía e o que nos obliga tamén, e o que imos poñer en marcha agora, a establecer un marco regulatorio tamén desta nova figura pola que tamén está a apostar a propia Unión Europea. Bueno, figura que entón chegou para quedar, ¿no? Como quen di. Pero cando falamos de microformación, ¿a que nos referimos exactamente? Non son 1000 e pico horas de formación. Cantas horas poden ser? Pois non hai unha definición exacta na cuantía de horas, non? No número de horas que pode ter unha acción formativa. Nestes convenios que estamos a facer, nestas colaboracións cos clústeres, pois a formación centrámola entre 30 e 60 horas, non? Eso non quere dicir que si é necesario incrementar, non? Ou especializar esa formación, podes establecer diferentes itinerarios, ¿no? Co cal podes pasar dunha formación básica e despois a nivel especializado, ¿no? Pero sempre entretramos entre 30 e 60 horas. Uh-huh. No caso concreto do sector logístico, que supón este programa de microformacións para vostedes? Pois para nós é un cambio radical, desde logo. Nos eso, somos un clúster novo, temos no entorno de 60 socios, pero, sin embargo, xa nos 10 meses de convenio que levamos traballando coa Consellería podemos formar máis de 1000 persoas en funcións especificamente logísticas. Claro, é unha cifra moi importante. É unha cifra boa, sí. E para nos é trascendental. A parte, aí despois, baixando a ver os exemplos concretos, axuda a tomar conta da impresión. Hai empresas pequeniñas pois que están podendo prestar mellores servicios gracias a que a unha ou dúas persoas que teñen na oficina pois están aprendendo temas de digitalización, de xestión de flotas, de legislación, e dicen, mira, pois están resolvendo moito mellor os problemas. Despois hai xente de outros sectores que está podendo incorporarse, como decía José Luis, que está podendo incorporarse aquí ao noso sector, que mellor estaba un pouco afastado e aquí pode atopar o seu hueco con posibilidades de futuro. Estamos vendo casos de personas, o caso de 1000 personas, a mí o que se me ocurre sempre o mesmo, porque é un caso como moi paradigmático. Unha persona de Porriño, un home de 56 anos, que estaba nunha empresa en ERE,
Veu, fixo un curso para sacar o carné de camión con nos e acabou o curso e xa púxose a traballar de conductor de camión. Son eses casos concretos os que te dan conta de, mira, pois estás facendo unha cousa útil e que as empresas están valorando moito. Porque entendo que a formación é moi variada, sí. Postos moi diferentes, non sei se o de camioneiro é un dos máis reclamados, porque falamos constantemente, non? Nos medios de comunicación ver un bolo moitas veces, fan falta camioneiros, fan falta conductores. Fan falta moitos perfiles. O certo é que non é, incluso non sei se sería o perfil no que máis falta fan, pero desde logo un perfil moi importante que aparte require dunha formación e dunha habilitación para desenvolver ese traballo, porque fan falta non só o carné de camión, fan falta un curso de aptitude profesional para poder conducir profesionalmente un camión. Entonces, bueno, pues aí esas cousas que son cursos que si non é gracias a este tipo de formación son caros, ademais, entonces unha persona que está en paro ou que está en un posto moi baixo pode atopar aí unha oportunidade, pero moitas veces non teñen o respaldo económico para facelo, ¿no? Entonces, bueno, pues este tipo de cousas axudan moito e solo 2000, pois máis de 200 teñen sido personas que sacaron a habilitación para conducir un camión. Unha das empresas beneficiarias dese programa de microformacións con ese convenio entre Xunta e o Cluster é a empresa de José Luis, se non me equivoco, non? Sí. Como foi esa experiencia? A ver, contenos. Pois a experiencia foi que nos necesitabas unha persoa en administración e, claro, para nos acceder a perfiles experimentados, digamos, senior, é nos moi complicado porque somos unha PME. Entón, o que fixemos foi traer a unha persoa, bueno, pois, unha titulación máis xeralista en ADE e formamos a través do cluster exactamente, concretamente, no noso sector. Foi unha formación tamén de Sí, fixo varias. Foron varias formacións e comentaba antes xa traballaba antes con vostedes? No? Non. Non. Vale, viña de fora. Captámola de outro sector, que era o sector das asesorías, neste caso. Uh-huh. Tiña un conocemento, como digo, non, pues moi xeralizado, de moito tipo de empresas, e era a primeira vez que se sectorizaba desta maneira. E para nós foi importante porque, bueno, estas formacións non é xa só en tema de custe, sino que non son fáciles de atopar. Entón, uh-huh, pues para nós foi un recurso moi productivo. Fixo varias formacións. Canto tempo lle levou formarse para poder desempeñar ese posto de traballo? O posto empezou a desempeñar dendo principio, pero non puido empezar a asumir certas responsabilidades ata que se formou mínimamente para ser, bueno, pues mínimamente competente. Non sei, puideron ser como entre 5 ou 7 meses, máis ou menos. Se a experiencia foi positiva, entendo que se volverán sumar a ela se o necesitan ou... Sen dúbida, sen dúbida. E, de feito, esta persoa está moi atenta para seguirse formando no sector porque saiu moi satisfeita e aprendeu un montón de cousas na formación que hoxe aplican. Outra cousa que quería decir tamén, que ten a formación, é que a formación de empresa para empresa, é dicir, é unha formación moi práctica para poñer en práctica inminentemente. Non é unha formación moi teórica, é totalmente pragmática e práctica para funcionar. Bueno, creo que esa é unha das claves do seu éxito, non? Precisamente, é solución inmediata. Efectivamente, é unha solución que, como decía antes, non complementa a esa formación formal que pode ter a persoa e axuda a adaptar aos contidos do seu posto de traballo dun xeito cirúrxico, non? Entrando ao detalle. E isto, ademais, outro dos beneficios, e como ben apuntaba José Luis, é que xa non aplica soamente para incrementar as opcións de empregabilidade das persoas que actualmente están nunha situación de desocupación, non? Para favorecer a súa inserción laboral, sino que no mercado actual, nesta economía, no contexto globalizado que temos agora mesmo, é necesario que quede, que teñamos moi presente esa necesidade de aprender ao longo da vida. Reciclarse, non? Reciclarse, recapacitarse, esa necesidade de aprendizaxe ao longo da vida ten que estar xa instaurada en toda a poboación activa. E este tipo de formacións pois son moi adecuadas para previr, non? E para evitar esas expulsións do mercado de traballo que está sometido a esas transicións que cada vez afectan dun xeito máis rápido. Seguramente haberá xente que estea vendo o que estamos contando e se pregunte, pero canto temos que pagar? Canto paga unha empresa? Canto paga unha PME? Canto paga a persoa que se vai formar? Sería tamén unha pregunta interesante.
Sí, moi razonable e necesaria, ademais. E o bo que ten isto é que ten moitas cousas boas. Primeiro, que, por afondar no que estaba descomentando, tamén es, a Dirección Xeral soubo ver que organizando estas formacións a través dos clústeres, xa non só de nós, de outros clústeres que estamos no tema, o noso día a día falar con empresas. Entonces nos permitiu decir, en logística, tamén falamos de logística, hai mil perfiles distintos e é un campo amplísimo. Bueno, pues falando coas empresas nos, igual que fixeron os compañeiros de TIC, os compañeiros de outros clústeres, falaron coas súas empresas e dirixiron a esas necesidades que estaban identificando. Entonces, as nosas formacións van moi, moi orientadas ás necesidades do sector. E as empresas non pagan nada, porque paga a Dirección Xeral, o beneficiario tampouco paga nada, bueno, non paga a Dirección Xeral, conseguiu os fondos a Dirección Xeral, que é unha cousa tamén pois que desde logo para nós non tiña precedentes. Eu creo que usar estes fondos que estes fondos europeos, esta categoría de fondos europeos, para este tipo de formaciones así organizados, desde logo que me dicen os compañeiros de outros clústeres de España, de logística, que ao final nos falamos todos, e que queren copiar o noso modelo, na medida na que poidan e que lles dé a tempo, queren aprender do noso modelo e copiárnolo, e xa recibimos chamadas de outras comunidades autónomas, queremos ver ese convenio, non sabemos como fixestes, e aí o mérito non é noso, evidentemente, noso que soubemos foi recoller a chamada a petición de axuda e organizalo, pero desde logo ven todo financiado co Fondo Europeo nin o beneficiario, nin a empresa ten que desembolsar ningún importe para recibir estas formacións. No clúster tampouco gañamos nada, pero como non é o noso fin, tampouco hai problema. Pero solucionan problemas dos seus asociados. Que é o que queremos. Que é o que queren. Non sei se a Dirección Xeral detecta efectivamente interese por parte de outras comunidades autónomas neste programa de microformacións. Totalmente. Aí a visión de Iago do xerente do clúster é trasladable tamén ás outras administracións autonómicas competentes, non? As outras autonomías, que este é unha medida pioneira que soubemos adotar desde a Xunta de Galicia, soubemos é unha maneira de aproveitar esos fondos que viñeron dos Next Generation, non? E que nos deu esa flexibilidade que desde as comunidades autónomas pudéramos deseñar es que tipo de formación, ¿no? Y nos temos chamadas de casi todas as autonomías tratando de replicar este modelo que funciona. Aí teño que agradecer aos clústeres, bueno, en este caso tamén a Iago, por suposto, a atender, ¿no? Esa man, ¿no? Esa necesidade de colaboración público-privada e tamén contribuir, ¿no? De un xeito activo a desempeñar este programa, ¿no? Porque sin a súa participación, pois nos non poderíamos chegar a estes resultados que no caso da clúster da logística, bueno, son fantásticos, tanto en términos de participación como de impartición de cursos, pero se xa falamos a nivel global de todas as accións formativas que estamos financiando desde 2022, estamos a falar de que casi 40.000 persoas participantes en este tipo de accións formativas pasaron durante 22, 23 e o que levamos de 24 e que vamos a seguir incrementando ao longo do 25. Estos datos, pois, o que nos obligan é a seguir explorando e a seguir avanzando e esa necesidade de colaboración. Tamén é indispensable a colaboración dos propios autónomos, non? Das PEMES que poden ser de alguna maneira como embaixadores, non? Deste tipo de programas. Non sei se no seu caso detecta compañeros seus ou outras PEMES coñecen, interesanse por este tipo de programas, funciona o boca a boca, como fixeches ti, como conseguiches, como estás buscando, pois mire, o fixen así, eso funciona? Funciona así, sí, tamén? Dende logo que funciona. De feito, o propio clúster é unha zona de sinerxias onde falamos e comentamos todo isto, pero ademais deso, fora deso, todos estamos asociados pois, en asociacións empresariais locais, en asociacións sectoriais. Traballar en rede, non? Exactamente, exactamente. A rede é o que nos fai tamén, en parte, competitivos. E, por suposto que funciona así. Falamos de microformacións, neste caso falamos de para os empregados. Non sei se hai tamén a outros niveis formacións para
os propios clústeres, formacións para os empregadores, diferentes liñas de traballo ou non? Sí, a ver, en este no amparo destos convenios, non, que temos cos diferentes sectores, pois aí, bueno, pasamos a poder formar persoas traballadoras ocupadas, persoas traballadoras desempregadas, de todos os perfis, ademais, de un perfil máis directivo, máis operario, e tamén un pouco podemos apoiar a formación dos propios autónomos, non, que poden participar neste tipo de accións formativas de curta duración. Tamén é importante a reciclase dos propios autónomos. Absolutamente. Que son xefes empregados todo a vez, non? Todo estamos a falar de que o noso tecido productivo, pasado 90%, no, que está contribuindo de xeito activo as micropemes, os autónomos e as micropemes, entonces son teñen un peso esencial na nosa economía e temos que favorecer por chegar con formación, ¿no?, que permitan que non se queden atrás nestes procesos de transición. ¿Sí? Entonces, con este tipo de formacións contribuímos tamén a que non queden expulsados dos mercados económicos. Tendo aquí o xerente do clúster do sector logístico, non podo deixar de preguntarlle agora mesmo que perfis se detectan que son máis necesarios nas empresas do sector. Pois, o certo é que a todos os niveis estánse detectando necesidades. Desde perfis de niveles de formación máis baixos, como poden ser almacenero, conductor de camión, carretillero, aí está vendo moita... permíteme que fago fincapé. Almacenero, almacenera, conductor, conductora, porque o certo é que se está abrindo moito e hai unha necesidade de que así xexa, de que se incorpore a muller a este sector tan masculinizado históricamente, pero, sin embargo, neses postos máis baixos sigue sendo máis habitual que sexan homens que o desempeñen, pero según va subindo posicións, cada vez é máis habitual ver mulleres, e feito na parte máis de oficina, que tamén hai moitos perfiles demandados para xestores de aduanas, xestores de tráfico. Aí cada vez estamos vendo que se estén incorporando máis mulleres, e cousa que tamén celebramos, porque o equilibrio aí é moi bo, e son perfiles que se están buscando moito. E despois, hai unha variedade de logística tan grande, porque nada ten que ver que sexa a organización dun reparto urbano con organizar un envío internacional. E en todos eles hai perfiles especializados que se necesitan. E, curiosamente, o noso sector non ten unha titulación universitaria que sexa grado en logística. Aquí en Galicia non o temos, polo menos de momento. Existe. Hai dous en España, que están impartindo eso, pero sí que é certo que hai FPs de logística e transporte, que ademais estamos falando moito cos seus profesores desde o clúster para que as súas formación vayan ben orientadas ao que necesitan as empresas, porque os profesores así nos piden axuda. Hai másteres para temas máis globais e para postos superiores, pero ese hueco intermedio do graduado en logística e transporte non o temos. Por eso tamén, pues, alguén de administración de empresas, alguén de enxeñería, prácticamente de todas as carreiras, hai xente que si se forma adecuadamente por microformacións, pode ser un excelente xestor de aduanas, administrativo logístico, xefe de tráfico ou casi calquera posto. Adaptar os estudos, as titulacións, as necesidades do mercado laboral. Avanzar avanzouse, non, nos últimos anos, ou é a miña impresión, non sei, José Luis, que pensa. Por suposto que sí, avanzouse tamén no que decía Iago na entrada da muller no sector. Eu vexo que cada vez hai máis mulleres, xa non falo en niveles directivos ou administrativos tamén. Almaceneras. Sí, almaceneras, conductoras, carretilleras, sí, sen dúbida, eu creo que se deu un gran paso. Bueno, pois congratulámonos. Eu creo que sí, congratulámonos, e o que nos impulsa é a seguir a traballar para favorecer todavía máis esa inserción da muller no mercado laboral. Ao final, leo 50% da forza laboral, eso tamén hai que telo en conta. Eu creo que actualmente todo tecido productivo demanda poboación activa, ¿no?, para incorporarse a cubrir esas vacantes. Non podemos desaproveitar o talento que temos aquí, ¿no?, e o que hai aquí xa non chega, e temos que abrir novas vías para explorar esa nova captación de talento que aquí tanto canto nos fai falta. Sí, permíteme, sí, sí.
sobre a incorporación da muller, tamén é que se me están ocurrindo casos concretos de, ao final, pues, non a todos os puiden coñecer en persona, pero a moitos sí. Tamén tivemos moitas mulleres que era o típico autónomo home que conducía o camión, a muller era que lle levaba o correo electrónico, o teléfono, emitía as facturas. Bueno, pues, pero que tamén era autónoma, claro. Tamén era autónoma, efectivamente. E gracias a este plan, pues tamén se sacaron a licencia e os permisos para poder ser conductora profesional e agora xa conduce ela tamén o camión. En algún caso incluso compraron un camión a maiores e pues mira, ese pequeno autónomo puido desempeñar, e foron varios os casos que estes, puido desempeñar mellor, están podendo vivir mellor e desempeñar mellor o seu labor gracias a que era unha parella na que solo conducía un e agora conducen os dous. Falaba a directora xeral da captación de talento, non? Que todo está relacionado, non? A formación, a empregabilidade, todas as ferramentas que hai. Precisamente estes días tamén esta consellería cunhas mesas precisamente centradas neso de captar talento, non? Entendo que tanto Iago como José Luis terán falado disto moitas veces, non? Ás veces pois hai que buscar os perfis fora, non? Galegos que están fora ou estranxeiros que poden ter aquí unha oportunidade laboral. Nese sentido, tamén hai unha aposta moi forte da consellería, non? Por esa captación de talento para que veña Galicia como terra de oportunidades tamén, non? Absolutamente. Galicia é un lugar bo para vivir, bo para traballar, e hai postos de traballo, e postos de traballo de calidade, non? É o que estamos apostando. Vimos de iniciar esa colaboración público-privada no eido da formación e como está a funcionar e como está a darnos numerosas satisfaccións, temos que contribuir en esa colaboración ahora afundando nun novo reto, que é precisamente dar cobertura a esas necesidades de vacantes que, como ti apuntabas ao inicio, as que temos agora e as que están por vir. O sea, hai novas ocupacións que xurdirán e temos que estar preparados para dar resposta. Actualmente xa temos en marcha procesos de modernización dos procesos de intermediación nas nosas oficinas de emprego que nos axudan tamén a reinsertar mellor a poboación que temos aquí en situación de desemprego, pero vemos que a necesidade de pôr en marcha outras liñas de actuación, porque actualmente con eso non somos capaces de dar resposta a esas vacantes que ten o mercado de traballo. Iniciamos o ano pasado unha primeira pata, ¿no?, desta estrategia de atracción de talento co programa Retorna Cualifica Emprego, pois vinculado ao regreso destas persoas emigrantes galegas que están a residir no exterior e que veñan aquí a Galicia, retornen cun posto de traballo estable de carácter indefinido. Iniciamos tamén esa posibilidade que nos otorgou a legislación de coa formación poder regularizar as persoas que residen na nosa comunidade autónoma en situación irregular, e iso tamén está a dar uns resultados positivos, co cal continuaremos nesa liña, pero temos que ser capaces de pôr en marcha unha nova liña de actuación que posibilite de un xeito ordenado esa captación de talento internacional. É aquí onde necesitamos estas mesas de traballo que estamos a ter estes días para que as propias empresas, o propio tecido productivo, os propios clústeres, nos identifiquen esas barreiras, esos inconvenientes que teñen a hora de captar talento internacional para podernos acertar no deseño dunha liña de acompañamento ás empresas nas que poder axudar a dar resposta a esas vacantes que temos aquí, nos como competentes nas políticas activas de emprego. Quizás, José Luis, como unha empresa que detecta que vai ter un problema de vacantes no futuro, quizás non pensa que poida ter que acudir a esa busca de talento fora das nosas fronteiras, non? Sen dúbida, é cuestión de tempo. É cuestión de tempo. A tendencia é que cada vez hai máis demanda e menos oferta. É dicir, máis demanda de emprego e menos xente disposta a ocupar eses postos. Polo tanto, é inminente que non nos, sino todo o sector teña unha demanda acuciante de xente
para os próximos, ademais, para os próximos anos. Ademais, hai que ter en conta que ahora mesmo o goberno estatal está negociando cos sindicatos unha baixada da idade de xubilación do personal de conducción, é dicir, queren aplicar un coeficiente reductor, bueno, pues, non sei en que porcentaxe, pero parecido ao que teñen os mariñeiros ou outras profesións, e eso vai facer que o problema se nos presente de unha maneira pois antes aínda do previsto. No seu caso, por exemplo, onde estaría o problema? Na falta de condutores? No noso, fundamentalmente, sí. Pero particularmente na nosa empresa como PEME, tamén é un problema a nivel estructural, é dicir, de xente, de administrativos, porque veñen de outros sectores que non coñece. Para nós, captar a unha persona cualificada é nos máis complicado que unha gran empresa, porque é moi difícil que unha PEME lle vai a quitar un posto de traballo pois a unha grande logística, non? Entón, a nos o que nos queda é formalos e o sea, atraelos de outros sectores e formalos na nosa empresa. Acceder a esta formación, como decía antes, é complicado, porque nos podemos ter para formar a unha, a dúas persoas, e traer formación solo para unha ou dúas persoas, ademais de costoso, probablemente sexa inviable, non? Por eso, estas posibilidades ábrennos a ter maior competitividade, a darlle maior esperanza de vida á nosa empresa e aproveitar, xa te digo, para optimización e que a producción se vexa pues beneficiada, claro. E tamén no propio clúster son conscientes de que van ter que acudir fora, os mercados de fora, non? Totalmente. Neso coinciden, entendo, que a Consellería de Emprego, non? Totalmente, sí, eso é unha impresión que temos desde fai moito. Son realidades, xa están vindo para cubrir moitos postos de fora. O que pasa é que son iniciativas illadas, pois determinadas empresas pois, que traen os perfiles ou son as propias empresas productoras as que dicen, oye, pois vamos a buscar en tal mercado. Ou asociaciones empresariais, ¿no? Que tamén... Que, desde vemos... un punto de vista asociativo, este tipo de buscas... as vin menos. Entonces sí que coordinalas de algún xeito, porque tamén é moi difícil traer personal de fora, porque non é simplemente saber de onde ven, o sea, de que país podo traer para este posto. Hai que ter en cousas pues, choques culturais que pode haber, tamén a permanencia despois na zona, que non sexa unha persona que sexa por entrar en Europa e que os seis meses se che vaya, porque vas a invertir moito en formala. Tens que buscar determinados perfiles, tanto culturales como personais, como formación que teña en orixe, para ver que postos che pode cubrir adecuadamente. Entonces, eso é moi costoso facelo para unha empresa ou para unha asociación illadamente. Por eso, coordinalo tamén a través da Xunta, pues nos pode axudar moito, desde logo. En que países está detectando a Xunta que pode haber máis facilidade para captar ese talento que tamén necesitan as nosas empresas? Pois, como decía Iago, é un aspecto moi importante esa parte de coincidencia cultural, ¿no? Que temos, sobre todo, a referencia aquí con Galicia, pois poden ser os países latinoamericanos, ¿no? Precisamente, no, a través do Retorna Qualifica, talento que estamos captando en países como Argentina, Uruguai, Venezuela, etcétera. E nesta parte de captación internacional de talento temos que ter en conta tamén cales son os acordos, non, que ten o Estado de España que faciliten ese fast track, non, esa facilidade despois a hora de regularización e obtención dos permisos oportunos para que poidan aquí traballar dun xeito ordenado e organizado, non? Entonces, hai 12 países actualmente nos que hai xa o acordos desde a década dos 60, no? Chile e Perú, pero tamén hai outros países cos que actualmente España ten acordos que facilitan esa integración das persoas nacionalidades de outros países para que veñan aquí a España. Estamos aí identificando cales son precisamente cal é ese marco regulatorio e en función dos perfis que tamén nos trasladen as empresas e dos nosos tecidos productivos, pois é ser capaces de acertar cales son eses nichos, ¿no? Nos que poder ir a buscar talento.
Estou pensando, teño na memoria algún titular de prensa, algo de camioneros peruanos, non sei que, ou enfermeras sí. chilenas, é dicir, por eso, confío dos países que vostede citaba, non? Sí. Precisamente, non? Bueno, pois, haberá que estar pendente, non? Das posibilidades que hai, que entendo que son moitas, pero estamos chegando ao final da charla, non quixera deixar de preguntarles por outra cuestión que tamén nos parece de interese, e estas novas ferramentas, agora que todo é inteligencia artificial e todas as potencialidades que ten, tamén para buscar empregados, non? Que se poidan sumar a esas empresas, tamén se está usando a inteligencia artificial. Está facendo, de feito, a Consellería de Emprego con esa ferramenta que se chama EMI, ¿no? Que é unha cousa como... Sí. Es un facero... Un match, como se diga. Casar. Empresas con desempregados. Con esos que queren traballar, ¿no? Totalmente. É o futuro, é o presente. Eu xa diría máis, é o presente. A administración non pode ser allea esos procesos de digitalización, ¿no? Que temos que aplicar nas nosas políticas públicas, e un dos retos que temos pois no ámbito do emprego é, a parte da formación, de poñer en marcha medidas de captación e retención tamén de talento, pois non podemos obviar como unha terceira pata pois esa modernización do noso Servicio Público de Emprego de Galicia. Temos que superar as rixideces, ¿no? Das nosas oficinas, do Sistema Nacional de Empleo, que traballa en base a ocupacións, facía ese casamento entre oferta e demanda en base a unha ocupación que está nun rexistro, que é o Código Nacional de Ocupaciones, e que ahora mesmo pois non encaixa coas novas realidades de perfiles que teñen as empresas. Entonces, desfasado absolutamente. Absolutamente. Entonces temos que superar eso para primeiro identificar o que a persoa que está nunha situación de desemprego sabe facer, e ao tempo que poderlle dar o seu mellor encaixe no mercado de traballo, nas ofertas de traballo que teñen as empresas, ¿no? Que non podemos, as empresas agora buscan competencias, non buscan ocupacións, ¿no? E ese, digamos, que é o soporte de EMI, facer unha taxonomía da persoa, ¿no? En base a seu perfilado competencial. Que competencias ten para poder identificar o que sabe facer e poderlle dar posibilidade de buscar un posto de traballo non só no que tiña ou no que leva traballado anteriormente, sino darlle outra posibilidade de ocupacións alternativas no mercado de traballo que están a existir actualmente. Sobre todo máis cando nós, desde o Servicio Público de Emprego, pois temos datos das empresas que están a contratar e dos perfis que necesitan esas empresas a contratar, ¿no? Entonces, agora estamos nunha primeira fase de facer ese perfilado competencial das persoas que están inscritas como demandantes de emprego nas nosas oficinas. Esperamos chegar en setembro de 2025 xa 70.000 persoas perfiladas competencialmente, e eso o que nos vai dar esa posibilidade de darlle ás empresas esas solucións, ¿no? A esos perfis profesionais que necesitan, non tanto en postos de traballo concretos, sino en competencias ou en capacidades que necesitan as empresas para incorporar as súas estruturas. Bueno, entendo que se ve con moi bos ollos, non? Esa suma da tecnoloxía de última xeración a toda esta cuestión da empregabilidade, non? Totalmente, porque ao final que volvemos outra vez ao que estábamos comentando antes, José Luis, pues, colleron unha persona do sector das gestorías, eu sei de xente que agora está movendo contenedores a nivel internacional que vende recepcións de hotel porque a competencia fundamental era o inglés e non sabía nada de como se movía un contenedor, pero eso ensinanlle as empresas, están dispostas a que hai determinadas competencias clave que se cumple isto, o sea, un tema de actitude, eso sempre. Porque logística é intensa e tens que estar disposto a leválo intensamente. Despois hai certas aptitudes que competenciais que en logística moito son os idiomas. Despois pode haber outro tipo de capacidade de organización, a capacidade de resolución de problemas, que eso é unha cousa que fora de España nos valoran moito os españois en logística porque somos apagalumes profesionais. Ay, sí. Sí, totalmente. Un ingeniero alemán é moi bo si funciona A, despois B, despois C, pero se hai un problema entre A e B, nos, os españoles, solemos reaccionar máis rapidamente, solemos buscar mellor as vías alternativas. Quero facer fincapé no que acaba de apuntar Iago nesto, ¿no?
ese perfilado competencial ao que estamos poñendo en marcha a través de EMI non só pretende incorporar cales son as competencias técnicas da persoa. Saber inglés. Efectivamente, sino que estamos notando que o mercado de traballo está a demandar, desde o meu punto de vista, as mal chamadas competencias blandas. Eu creo que son competencias humanas, que esas están a mellorar de xeito sustancial a empregabilidade das nosas persoas traballadoras. Co cal, nese perfilado competencial, non só temos que ter en conta esas capacidades técnicas, sino tamén esas competencias humanas nas que temos que traballar cando existe ese gap competencial, porque esas influyen positivamente na súa inserción laboral. Esos son determinantes. José Luis, o fío do que estamos falando, que vexo que asiente porque concorda, non? Claro, totalmente. Como decían, o que se pide é unhas competencias básicas, pero que o resto da formación aporta á empresa coa axuda das institucións e demais, non? Pero sí, eu creo que históricamente pivotar entre sectores é un feito, é dicir, pois cando a construción caeu, pois toda esa xente se reciclou a outro sector e ahora mismo o noso é un sector, xa temos que deixar de chamarlle emerxente porque xa é unha realidade que é un sector totalmente en auxe. E esa pivotación de outros sectores que por naturalidade van perdendo xente, teñense que reciclar ao noso e a outros, non? E as competencias que se piden non son as mesmas, son unhas bases, pois, por exemplo, neste caso, na persoa que veu para a nosa empresa, que viña do ámbito das xestorías, pedíanse unhas competencias pois en ofimática, en procesos administrativos básicos, en contabilidade, pero non se lle pedían en cousas específicas da nosa empresa. Aí xa formamos nos. Incluso, digo máis, é desexable, porque van a aprendelas exactamente como nos o necesitamos. Que, ao mellor, as veces, cando veñen de outra empresa do noso sector, veñen con certos moldes que lles costa romper para adaptarse aos nosos e pode ser incluso positivo. Bueno, pues estamos pechando, eu pido xa a modo de reflexión final, alguna cosa, ou que lles quedara por apuntar, unha que quixeran incidir sobre, bueno, pues este reto que ten a administración, ¿no? Que quede favorecer esa empregabilidade e tamén as empresas, ¿no? Captar o talento que necesitan para seguir sendo productivas, bueno, a sociedade, por suposto, no seu conxunto. Por exemplo, Iago, para comenzar con usted. Simplemente remarcar que eu creo que agora máis que nunca as empresas están sendo conscientes de que o capital humano que teñen dentro delas é o seu maior valor. Estános recoñecendo e cada vez máis van asociados os postos de traballo a plans de carreira, plans formativos para que a persona se involucre e quede nesa empresa con visión a longo prazo, que un pouco que buscan. As empresas están sendo cada vez máis conscientes desas, que habrá moito que facer e haberá empresas para todos, pero o certo é que é un camiño que creo que todos estamos valorando e que o feito de que o esteamos desenvolvendo desde o clúster este tipo de formacións é porque son ao final os nosos xefes, son todos os socios do clúster, son os que nos están dicindo este é o camiño, este é o que necesitamos. Entonces, animar a que a xente, o sector logístico acolle a todo o mundo, é un sector moi amplio, moi divertido e entonces estaremos encantados de recibir canta máis xente mellor porque temos hueco para todos nun sitio ou noutro. José Luis, unha mensaxe final. Pois que eu animo a todas as PEMES, falo polo noso caso, non? Que o que nos abarca nos, animo a todas as PEMES en que participen en estas cápsulas formativas, porque non só lle vai a permitir formar aos seus empregados, as súas empregadas, para darlle competitividade á súa empresa, sino que ademais lles vai permitir as e os directivos anticiparse o futuro. É dicir, formarse para ver que é o que ven e poder anticiparse, porque esa ahora mismo é a clave da supervivencia das PEMES e é o que lle dá a posibilidade de medrar e de subsistir. E a directora xeral, para rematar tamén a conversa. Pois eu creo que esas novas realidades que, bueno, que xa estamos a vivir, socioculturais, ¿no? Das persoas mozas que se están a incorporar ao mercado de traballo, e esas novas transicións que tamén está a sufrir a nosa economía, obríganos
a buscar, ¿no?, desde as administracións públicas competentes nestas políticas de emprego, a flexibilizar estas medidas que temos en marcha para tratar de dar solución a todas estas problemáticas, no eido da formación, apostando por estas microformacións que nos leven a poner en marcha xa un marco regulatorio de microcredenciais, ¿no?, que é o seguinte paso, e a buscar tamén posibilidades de novas vías ou novos programas de retención e captación de talento que dean cobertura a esas necesidades de perfis actuais e futuros, ¿no?, que van a ter as nosas empresas. Bueno, pues hoxe deixámolo aquí, pero é un tema sobre o que, sen dúbida, teremos que volver, ¿no?, porque hai moitas cousas en marcha, iniciativas en marcha que están dando froitos, e queremos tamén seguir esa pista as empresas e o clúster do sector logístico. Nos, ¿no?, encantados. Que teñen traballo abondo, ¿no?, me parece. Traballo nos pediremos, poñeremos deberes e eles nos lo poñerán a nos, e é, creo, que como salen as cousas, ¿no?, desta colaboración público-privada. Pois moitísimas gracias por acompañarnos hoxe, toda a sorte do mundo nos seus proxectos. Gracias a todos por seguir un día máis dos foros del Correo Gallego.